Infinito é o número de lendas, feitizos e rituais que teñen que ver ca concepción, o embarazo e o parto dunha muller. Pois en todos os tempos existiu e existirá o desexo das parellas a ter descendencia. Todos eles teñen as súas lóxicas variantes locais que cabe esperar neste tipo de rituais populares. Oh, Captain, Captain. Oh, my captain is so mean. Sobradamente coñecido é que os cultos relativos á fecundidade estaban e seguen estando moi ligados á auga. E aínda que moitos foron prohibidos polo cristianismo e foron considerados paganos, a maioría chegaron ata os nosos días. O que aquí nos ocupa é o bautismo prenatal, concretamente o que se levaba a cabo na ponte romana sobre o río Bermaña que se atopa en Caldas de Reis. O ritual acontecía cando unha muller sufrira algún aborto anteriormente ou xa perdera algún fillo ao pouco de nacer e atopándose novamente encinta quería evitar calquera tipo de desgracia para seu fillo non nato. O lugar tiña que ser sempre unha ponte antiga. Nalgúns escritos recóllese que mínimo debía ser medieval. Tiña que ser de pedra e debía cruzar un río pequeno. Calcúlase que hai en Galicia ao redor de medio centenar de pontes que cumpren estes requisitos. A comitiva que acompañaba a muller preñada solía ser a familia, e todos eles portaban comida e bebida para a celebración. A embarazada tiña que levar unha concha de vieira ou cuenco de madeira, sal para botarlle a auga do río e unha rama de olivo. O primeiro sábado de cada mes, ás 12 da noite, colocábase a muller na medio da ponte, esperando o primeiro home ou muller que por ali pasara, para exercer de padriño ou madriña do fillo que levaba aínda no vientre. Cando as campás da cercana igrexa de Santo Tomás daban as 12, os acompañantes ocupaban os extremos da ponte para asegurarse que ninguén a cruzaba, nin muller, nin home, nin can, nin gato. Cando aparecía a primeira persoa, ofrecíaselle a oportunidade de ser o padriño ou madriña, e se aceptaba, daba comezo á ceremonia. Esta consistía en unxir o vientre da muller coa auga do río e pronunciar as palabras en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo, yo te bautizo. Si eres home, chamaraste José, e si eres muller, María. Aínda que os nomes variaban moito dependendo da localidade onde se realizaba o culto. Unha vez finalizado o ritual, todos os presentes daban boa conta da bebida e comida, e ao rematar, os restos debían tirarse polo río abaixo, así como a baixela utilizada. Xa só quedaba ficar a que o feitizo resultara exitoso.